A sucesión de borrascas e temporais que afectou as Rías Baixas nas últimas semanas deixou estragos en numerosos concellos. Un deles é o da Illa de Arousa, que cifra en 850.000 euros os danos ocasionados polas condicións meteorolóxicas adversas. Valorámoslo máis ou menos a unha estimación en sobre 852.000 euros. Nada, o que se pretende é realizar, aproveitar esta subvención proposta aínda do Goberno de España para informarlle de todas as actuacións que necesitamos por culpa destos temporales. O alcalde refírese ás axudas extraordinarias que ofrece o Goberno Central tras a declaración de zona afectada gravemente por unha emerxencia de protección civil, aprobada polo Consello de Ministros o pasado 10 de febreiro. Se agradece porque é a única administración ahora mesmo que escoitou as plegarias de Galicia, este malo de Pedro Sánchez, sin elevar o nivel 2, que é o que se exige para que sea, mal chamada zona catastrófica, que non se chama así ahora mesmo, que é unha zona de emergencia, incluiu uns días onde máis influencia fixo estas borrascas para que os concellos lle comuniquéramos neste caso ao Goberno de España. No caso da illa hai problemas cos alumeados, saneamentos e bombeos en varias zonas, ademais danos concretos en puntos como a Villeira ou o Bao. Ali na Villeira temos un problema tamén que se nos está fundindo esa estrada que vamos a intentar facer unhas catas un día estos días para ver hasta onde nos chega a gravedade da situación, como ao tema do Bao que temos ahora mesmo con estes temporais desfeita o que é toda esa praia, a área secada outro tanto do mismo. Tamén outro arranxo no Aguillón. Hai un sendeiro que dá servicio sobre todo é peatonal, pero dá servicio tamén a unhas vivendas e a idea é rehabilitar ese sendeiro que directamente nos lo está comendo a chuvia. A proposta xa foi remitida á subdelegación do Goberno en Pontevedra.